Buenos días. En primeiro lugar, desde o Goberno da Diputación queremos agradecer a vosa asistencia nesta xornada sobre a situación do eucalipto na Reserva de Biosfera Terras do Miño, acordada nos órganos de participación e reitor da propia reserva no mes de decembro pasado. Esperamos ter sido capaces de dar cabida a todas as sensibilidades e sectores existentes neste tema, que está claro que é de interese para todos nós, sobre todo tendo en conta que as prazas que ofrecemos quedaron esgotadas. Neste encontro participarán expertos da Universidade, técnicos da Xunta, ecoloxistas, concellos implicados, representantes do sector da madeira e de montes veciñais, que expoñerán os diferentes posicionamentos sobre que existen en torno ao cultivo do eucalipto. Queremos agradecer especialmente a disponibilidade de todos os ponentes e moderadores que foron invitados a estas xornadas e que non dubidaron en asistir e tomaron como un reto. Aínda ben, é certo que hai moitos puntos de vista sobre o eucalipto e esperamos que estas xornadas poidan valer para poñer en riba da mesa toda a información contrastada e veraz que existe sobre este tema, co fin de analizar as súas implicacións económicas e ambientais, así como plantexar opcións para a súa xestión. A xornada estará estruturada en 3 mesas redondas que se celebrarán en quendas de mañá e tarde cos seguintes títulos. A primeira, a política forestal nun territorio de cambio, de 10 a 12 da mañá. Implicacións ambientais e sociais do eucalipto, de 12:30 a 2:30. E a propostas de futuro para a xestión de 4:30 da tarde a 6:30 da tarde. Os moderadores das 3 mesas que se celebrarán no día de hoxe son don Pablo Ramírez Rego, director de Ibaguer da Universidade de Santiago de Compostela, don Jesús Domínguez Conde, técnico do órgano reitor da Reserva de Biosfera Terras do Miño e profesor doutor da Universidade de Santiago de Compostela, don Alberto Rojo Alboreca, doctor enxeñeiro de Montes e profesor titular do Departamento de Enxeñería Agroforestal da Universidade de Santiago de Compostela, que nos irán presentando a todos os poñentes en cada unha das mesas. Temos que ter en cuenta durante esta xornada de algo que non se vai falar, que é da presencia do home no medio, da presencia do home no medio rural, que é fundamental para que este medio rural que temos e do que presumimos sea como é neste momento. É moi importante ter en conta que a primeira cousa que se deberá proteger é o home. O home, sin o home, non haberá medio rural, e o día que non exista home no medio rural, careceremos dese medio do que tanto presumimos, e sobre todo en momentos preelectorales, os políticos presumen tanto e encheselle a boca de falar dun tema que é o medio rural e despois, durante tanto tempo, os que vivimos no medio presumimos de que temos un medio porque o conservamos e precisamente desde ese medio tamén fixemos os medios, valga a redundancia, para que ese medio se siga conservando como son planos de ordenación, etc., pois esperemos que ese home do que falo e ese home do que presumo de ser tamén que é un home do medio rural, pois teña cabida no pensamento de todos estes poñentes, de maneira que estas ponencias que se van desenvolver ao largo do día de hoy pois favorezan que o home poda seguir vivindo nese medio. Non me quero alargar máis, a partir de agora xa empezaremos coa primeira mesa, reiterar o noso agradecemento persoal á participación de todos vos nesta xornada e esperamos que sexa moi frutífera para todos. Así que, buenos días e nada máis. Bos días a todos e a todas. Vamos a iniciar a primeira mesa que está centrada na temática política forestal nun territorio en cambio. Acompáñame nesta mesa Mario Rouco Rei, conselleiro e segundo tenente alcalde do Concello de Muras, Manuel Francisco Marei Pérez, doutor enxeñeiro de Montes e profesor doutor do Departamento de Produción Vegetal e Proxectos de Enxeñería da Universidade de Santiago de Compostela,
Juan Castro Insua, enxeñeiro agrónomo do Centro de Investigacións Agrarias de Madegondo, e don Roberto Hermida Lourenzo, presidente da Asociación Galega de Custodio do Territorio. Han excusado a súa asistencia a esta mesa doña Olga Iglesias Fontal, xefa territorial de Lugo da Consellería de Medio Rural, e don Xan Novoa Rodríguez, comisario da Confederación Hidrográfica do Miño Sil. Antes de darlle o turno ás persoas que me acompañan nesta mesa, eu, como membro tamén do Consello de Reservas Español e do programa do Biosfera, da Reserva Biosfera do territorio español, quixera tamén marcar un pouco esta actividade que nace, evidentemente, dunha preocupación e dunha iniciativa da propia Reserva Biosfera de Terras do Miño. Sabedes que as reservas da Reserva Biosfera son espacios naturais de ámbito internacional vencellados a un programa específico das Nacións Unidas, dependente da UNESCO, e en esta Reserva da Biosfera se ha aprobado recentemente un plan de acción que vai a marcar os obxectivos de traballo de aquí ao 2025 e que se basan en dous aspectos fundamentais: o cumprimento do Convenio de Diversidade Biolóxica e o cumprimento do Convenio Marco das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático. Deste Convenio de Diversidade Biolóxica existen unas obligacións, existen unas metas que non solamente afectan a unha reserva biosfera, sino que tamén han sido incluídas por a Unión Europea na súa recente Estrategia de Biodiversidade, firmada tamén por o Reino de España, nas cales nos plantexan que de aquí ao 2020 todas as zonas destinadas a agricultura, gandería ou silvicultura deberán xestionarse de maneira sustentable, garantizando sempre a conservación da diversidade biolóxica. Tamén nos indican que se eliminarán todos os incentivos, incluídos os subsidios prexudiciais para a diversidade biolóxica, e se devolverán e se aplicarán outros sempre positivos para estes mesmos fins. Estamos, polo tanto, en un momento de cambio, tanto que afecta as políticas, evidentemente, ambientais, pero que tamén afecta as políticas, evidentemente, agrarias, as políticas sociais, en un momento salindo dunha crisis económica a nivel mundial. Por lo tanto, temos unha política forestal en un territorio que está cambiando, e está cambiando internamente e está cambiando externamente. E ese cambio é o que, a partir deste momento, nos van ir plantexando os distintos componentes desta mesa. Eu remato a miña pequena intervención que me habían indicado para intentar integrar este debate en los aspectos da Reserva Biosfera, e ahora mesmo doulle xa a palabra a don Mario Rouco Rei, conselleiro segundo teniente alcalde do Concello de Muras. Moitas grazas. Ola, non sei se me escoita, sí. Bo día a todos. Eu creo que dentro desta mesa vou ser o que teña o idioma menos técnico de todos, porque, bueno, como podes ver, son representante dun concello. Como ben me presentou o meu compañeiro, son Mario Rouco. Fora de ser concelleiro de Medio Rural e Medio Ambiente do meu concello, e tenente alcalde, son tamén enxeñeiro agrónomo. Aquí na mesa ainda teño algún profesor e tamén que me deron clase na facultade na EPS. Realmente, por comezar por algo, como é o Concello de Muras, a ver, o que non coñece o Concello de Muras, nosotros somos un concello que estamos situados, que é importante saber iso de cara ao que é o Eucalipto, situados no que é a zona norte da comarca da Terra Chá, pero pegamos xusto con esa comarca da Mariña, que é famosa igual que é o Mar de Olivos aí en Jaén, aquí é o Mar de Eucaliptos. É dicir, estamos falando de todos os concellos de Ourol, Valadouro, Abadín, pero bueno, Abadín xa moito máis ao sur. Dito isto, comenzaría sobre todo porque ales son os motivos da charla, é dicir, nosotros como Concello de Muras pertenecemos á Reserva de Biosfera Terras do Miño, na que, bueno, ali, unha vez, na última reunión que tuvemos, un dos problemáticas que se afondou ou que realmente tuvemos bastante en conta foi a problemática dos eucaliptos. A problemática dos eucaliptos, a día de hoxe, bueno, ali houve moita diversidade de opinións, é un tema bastante convulso nestes momentos, pero nós tiñamos claro unha postura, é dicir, a postura que puxemos nós é que realmente a erradicación do eucalipto é inviable, é dicir, o eucalipto estamos falando de que non é a plaga como ahora mesmo está en fama, a couta, bueno, o que é a polilla guatemalteca na pataca, que nós estamos tendo ese problema tamén a día de hoxe. Esa é unha plaga que destruye cultivos. O eucalipto, cando veu, iría no 1850, sería por Ortigueira, por donde fora, pero foi unha plaga, ou, bueno,
entre comillas plaga, que veu para quedarse. E hoxe en día non podemos pretender que concellos que viven do eucalipto, como pode ser Alfoz, como pode ser Valadouro, que teñen parte da súa renta, eliminen o eucalipto de cuajo. O importante disto, que é o quid da cuestión, é que realmente temos que cumplir a normativa, que é o que pasa. É dicir, é normativa, quen ten competencia sobre esa normativa? Onde estamos na Lei de Montes? A Lei de Montes ten a Xunta de Galicia. Nos aquel día hasta chegamos hasta, bueno, foi unha conversación bastante amena, a que tuvemos aquel día naquela charla, e o que nos dábamos conta de que realmente, se se cumplira a lei, estaba moito mellor. Isto saleu por unha zona de especial interés que é o Pedregal de Irimia. O Pedregal de Irimia é iso, onde aí na zona de Meira, onde nace o río Miño, e realmente aí o que tiñamos claro é que se vades a internet, vades a calquera zona, poñedes Pedregal de Irimia, o primeiro que vedes é o Pedregal, e detrás vedes unha máquina, nalgúna foto vedes ainda a máquina facendo as cavas, noutra vez os eucaliptos, todo iso. Vale, pois entón o que temos que ter claro é que hai que cumplir a normativa. É dicir, se non se cumple a normativa, as diligencias ou quen ten esas competencias é a Xunta para dicir aí non se pode plantar. Aquel día veuse nos ano cando levaban 10 anos plantados, porque aqueles son xa para a primeira tala. É importante saber iso, é a primeira cousa. Realmente, o que vos digo de conclusión, nós non podemos erradicar o eucalipto directamente. É dicir, temos que convivir con el, pero cunha normativa. E aquí é onde me chego eu máis, por exemplo, o que fixemos no Concello. Porque, claro, un idioma moito menos técnico. No Concello de Muras, unha vez que chegamos fai 2 anos, o primeiro que vimos foi que nos terreos municipais, nos terreos que tiñamos dentro catalogados como municipais, dentro do patrimonio, tiñamos plantados eucaliptos. Entón, claro, nosotros o primeiro que vimos é vale, os eucaliptos danos unha corta, aos 12 anos danos uns ingresos que podemos reinvertir despois en, outras políticas, en políticas sociais ou eso dentro dos presupostos. Pero non é a maneira que queríamos de actuar. Entón, nosotros o que fixemos foi quitar ese eucaliptos e plantar, o primeiro ano penso que 5 hectáreas e o segundo ano 7 hectáreas de castiñeiro para froito. Por qué? Porque nós víamos aí que nosotros, como concellos, teñamos nosos, teñan dentro de 10 anos outros, temos a posibilidade de crear aí o que chamamos o desenvolvemento rural, que agora tamén está moito famoso, de dar servicios no rural e desenvolver. Porque nós considerábamos que varias familias o día de mañán poderían ter, cunha figura como un convenio, unha figura legal que pode ter co Concello, poder ter a posibilidade de aproveitar esas hectáreas. Estamos dentro de IXP, hai unha serie de, a partir da Xunta que podemos aproveitar, vale, pois foi a primeira cousa, é dicir, primeiro dar exemplo por parte dos concellos, é dicir, moitos concellos dentro das posibilidades que tiña cada un, porque eu estou falando do Concello de Muras, vamos a entendernos. A segunda cousa que vixo moi importante é a formación e a información. Aí sí que vai ser un tema para largo, porque a formación e a información nosotros, como parte nosa, como información, ainda o traigo por aquí, o primeiro que fixemos foi, a partir da Lei de Montes, comunicarnos coa oficina agraria que temos comarcal, de zona que é en Vilalba, que realmente onde temos os enxeneiros de montes, tanto os técnicos como os enxeneiros, aos cales les agradezco, porque, gracias a eles temos isto feito tamén, porque foi revisado por eles. É un informe, resumen, para darlle aos veciños coas pautas a seguir para unha queima, un cambio de agrícola forestal, o que é unha plantación, se plantas coníferas e plantas frondosas, que debes facer, se as podes plantar, nas podes plantar, cando plantas coníferas, que debes facer, porque tanto a formación como a información é o que sí que podemos facer os concellos. Eso sí que é cousa nosa. É dicir, a formación e a información é importante. Formación, xa demos cursos de podas, cursos de inxertos, vieron enxeneiros forestal darnos eses cursos, incentivábamos neses cursos as novas producións, como son as producións de plantacións frutais, que realmente víamos que eran interesantes para o Concello. Pero aí chegamos á problemática. É dicir, hai que se dar conta que Galicia, non sei cantos seremos, maiores de 65 anos, polo menos no meu Concello, un 65%. E o problema que temos, eu penso que aí Argelio, que tamén ten un ayuntamiento con bastante vejez, vai me dar, non sei se é razón, pero creo que vai existir. E eses señores, cando lles chegas e lles dis que non planten eucalipto, que planten ao seu terreo de castiñeiros, o primeiro que che van dicir é para quen? E vancho dicir por unha simple razón, é dicir, o eucalipto chegalle corta de plantación aos 10 anos, 12 anos, e realmente o primeiro que fan con 10 ou 12 anos é que reciben uns ingresos por ese eucalipto, eses ingresos deixaránllos nunha cuenta e deixenllos aos fillos. Por qué? Porque o primeiro que lle din aos fillos é que volvan para o campo, non volven para o campo. É dicir, porque tú cando plantas o castiñeiro non é só que plantas o castiñeiro para o froito, despois aproveitar ese froito. E aí metémonos tamén na burocracia. É dicir, na burocracia temos outra problemática moi grande.
que a burocracia hai que darse conta de que para señores de 65 anos está bastante complicada. Temos que achaar moito ese problema, sobre todo entre distintas administracións. Porque nosotros temos Rede Natura, outra problemática boa, Augas de Galicia, outra problemática boa, é dicir, informes sectoriales por todos os sitios para poder, eu non digo plantar eucaliptos, plantar moitas cousas. É dicir, realmente todo iso que nós podemos informarlles, unha persona de 65 anos, vencho rapaz novo que ten os terreos abandonados, que só pode plantar froiteiras ou plantación de froito no que é un terreo agrario, se o ten que pasar a forestal xa non o permiten, metes no lío que non ven para o que é as zonas rurais. É dicir, eso do desenvolvemento rural realmente é moi bonito dicilo, pero realmente é moi complicado. E sobre todo que a burocracia que é a día de hoxe. É dicir, é que veña a xente por rural, máis a xente nova. É dicir, eu podo dicilo, eu nací no rural, nací en Muras, fume de Muras, acabei enxeñerías, estuve traballando por España adiante e voltei. Eu teño complicado, mas teño explotacións. Eu teño bastante complicado. E se para min é complicado, se a xente de 65 anos, penso que é bastante máis. É dicir, polo menos é o que nos trasladan a nós, que é para o que temos que estar, para escoitar e dar esa información e esa formación. É o que ten que dar moi claro. E o importante, a terceira parte que nosotros tamén viñemos esa vía, foi a través da Deputación tamén, porque a través da Deputación que fixemos nós foi acceder a uns fondos europeus, Life in Common Land, debe ser, que foron aprobados a primeira fase, fai pouco, salecou unha nota de prensa da Deputación, no que participábamos 12 concellos, por concellos que estaban dentro do que era a Carva da Serra do Xistral. E participamos a través do que son os montes comunais. Despois explicarei por que foi a través dos montes comunais. Realmente participamos 12 concellos e 8 montes. Nosotros temos os 3 montes que nos apoiaron nesa tesitura. E temos a posibilidade de que nos veñan uns fondos para fazer eses planes de ordenación famosos. Moitos montes, penso que un dos comunales xa o ten, os outros 2 están en proceso, siguen co seu ciclo vital, non se paran por este ou eso, se veñen moito millor, se están feitos amoldaránse ao que é o proxecto, pero realmente o que vimos de interese é que realmente a posibilidade que nos brindaban a nosotros de conseguir fondos para que esa xente faga eses planes de ordenación e con eses planes de ordenación teña o da famosa Rede Natura das compensacións económicas, pois aí é onde nos metimos. Esa é outra cousa que podemos facer por parte dos concellos de cara. Perfecto. E entón, eu rematando, porque tampouco non teño moito máis, eu o que creo é que é moi importante de cara ao que son os concellos que cada un, tanto Xunta como os concellos, como todos, se poñan a falar entre deles, eliminemos moita burocracia, informemos e formemos máis, sobre todo no rural, en concellos como o noso, que realmente o despoboamento é moi grande, é dicir, iso é un problema xenérico, que non é só do noso concello, e as competencias cada un as que ten. Con isto remato. Moitas gracias. Moitas gracias, Mario. Vai a intervir agora Manuel Francisco Marei, doutor enxeñeiro de Montes e profesor da Escola Politécnica Superior da Universidade de Santiago. Ben, bos días a todos. Bos días a todos. E antes de nada, agradecer haberme incorporado a esta xornada por parte da Diputación, para aportar un pouco brevemente, porque xa temos exposicións son breves, algo que eu considero, habría moito máis que falar, pero unhas pinceladas que poden servir de base para esta reflexión sobre o eucalipto. O eucalipto en Galicia, non? Antes de nada, quería apuntar unha reflexión inicial, un pouco transgresora, para posicionarnos, non? Esta portada do xornal O País, o dicionario de Oxford dedica a palabra a posverdad, a Trump e ao Brexit, porque aquí é iso da posverdad. A posverdad é aquelo no cal modificas a opinión pública non en base a datos, senón en base a emocións, de acordo? Entonces, eso está fundamentado moitas veces en decibelios, é dicir, ter argumentos moi concretos, moi directos e moi altos, de maneira que a xente, a opinión pública, teña unha opinión de sí, no, me gusta, non me gusta, algo moi moderno ahora das tecnoloxías de like, don't like, de acordo? Me gusta, non me gusta. Bueno, pois eso creo que é negativo, non é bon, porque, desde logo, a reflexión sobre un territorio tan complexo como o que hai aquí, evidentemente, nos levaría a ter opinións máis sosegadas, máis pausadas, máis fundamentadas en datos. Eses datos intentaré aportar algúns, evidentemente hai moitos máis. Eu aquí centrarei-me nuns poucos pola premura do tempo.
Como estamos? Bueno, pois aquí iniciaremos o que é de onde partimos, non? Do modelo territorial tradicional, da diferencia entre monte e agro, de 30.000 núcleos de poboación, e de como ese modelo tradicional pois entrou en crise. Tanto este modelo tradicional como cualquier outro modelo territorial, pois eu o simbolizo con ese 3Ps, non? Hai un suelo que é a poboación, que é sobre onde se asenta toda, despois hai os sectores primarios, o forestal, a agricultura, a gandeiría, e ao final, como resultado de todo eso de poboación e de interacción deses modelos primarios, temos o territorio. Ese territorio que vai estar cambiando e cambiante en función de cada un deles. Pinceladas sobre cada un deles. A poboación. Ese plano, ese análisis, temos feito desde o IDEGA, uns cuantos, porque ese é o factor clave. Aí tedes os datos de canta poboación facía falta para ter o 75% do total da población en Galicia nos anos 1950, 1981 e 2015. Como podemos ver, observar rapidamente, aí, no ano 1950, o 75% da población galega se repartía en torno a 200 concellos. No ano 81, en torno a 100 concellos. E no ano 2015, con 50 concellos, temos o 75% da poboación galega. De acordo? Ese é un feito, ese é algo que está aí, o que explica como está o suelo sobre o que se apunta ese 3Ps. Un mismo análisis máis en detalle, máis a corto plazo. Esa é a evolución de máis menos un 5% da población nos últimos 15 anos nos concellos. A gran mancha roja é todo aquel territorio que perdeu máis dun 5% nestes 15 últimos anos. A mancha verde é aquela que ganou máis dun 5%. É dicir, aquela no que se está acumulando a poboación que queda. Galicia perde poboación en xeral, pero non perde de forma homoxénea, senón que perde dunha forma moi heteroxénea, de zonas de concentración e zonas de perda poblacional moi importante. Isto brevemente en relación á población, o solo. Vamos a falar despois do sector leiteiro. No sector leiteiro, aproveitando o traballo de Iván Vázquez, da súa tesis doctoral, investigador do CIFA, co que colaboramos, vemos aí a evolución das explotacións de leite, nese caso, o número de vacas de leite, nos censos do 82 e do 2009. Bueno, lóxicamente, moitos os que conocemos o sector gandeiro, pois sabemos o que significou eso. Básicamente, pois un proceso de concentración das explotacións do número de vacas. Vemos que hai territorios, como prácticamente todo Ourense, e a provincia de Ourense, e a provincia de Pontevedra, na cal desapareceu, mentres que se concentra en zonas do interior da provincia de Lugo, desta zona, e en zonas do interior da provincia de Coruña e o norte da provincia de Pontevedra. É dicir, hai tamén un efecto de concentración da gandeiría en determinadas zonas, onde sí que hai unha intensificación. Non vamos a entrar nesto, porque nos daría tempo. Nesas zonas sí que se producen fenómenos importantes de luita polo territorio, polas explotacións intensivas de gandeiría de leite e, digamos, o sector forestal. E aí se producen causas como estas, que son recentes no tempo, nestes últimos anos. Esa é unha foto tomada en Marco de Álvarez, na Pastoriza, na cal zonas de eucaliptais, que levaban 2-3 cosechas de eucaliptais, a día de hoxe están postas a cultivo agrícola ou gandeiro, basicamente, agrícola, millo para forraxeiro para a gandeiría. Aí sí que estamos tendo ese problema de luita polo territorio entre explotacións de leite e uso forestal produtor, como neste caso, pois, o eucaliptos nitens ou glóbulos, de acordo? A día de hoxe estáse producindo nesas zonas en concreto unha retirada do eucalipto, moitas desas parcelas, para producir, pois, para ser utilizada para mantemento de vacas. Entramos no outro a pata, no tema forestal, tamén moi brevemente. Isto é o resultado do valor de activos naturais de España, do BANE, que utiliza como base o mapa forestal de España e outros datos, e no cal analiza todas as explotacións, todas as actividades forestais, todos os tipos de uso que se lle poden dar ao ámbito forestal, tanto en produción de alimentos, en provisión de auga, en servicios recreativos, caza deportiva, control de erosión, captura de carbono e conservación de diversidade biolóxica, con diferentes métodos de análisis. É o que se utiliza como base o mapa forestal de España e que dá como resultado en euros por hectárea ano das diferentes superficies forestais. Analizado no seu valor total, insisto, agregado de todas esas utilizacións que podemos ter da actividade forestal, temos esta tabla. Isto está publicado, podes descargar de internet, podese cuestionar como cualquier outra valoración cos métodos que está utilizando, e o resultado que observamos é que os eucaliptais son os que producen en conxunto, pasado a términos económicos, todos eses bens e servicios, os que producen cerca de 900 euros por hectárea ano, seguido polos pinares de pino radiata e seguido polos pinares de pino pinastre mezcla con quercus robur. E aquí temos tamén os plantacións de castaños castiñeiros.
O lume, outro factor que tamén a veces se utiliza, é dicir, que vamos a ter que o eucalipto trae o lume. Bueno, este é un tema especialmente significativo para min, porque lle dedicamos moitas horas a analizalo, tanto recopilando os datos, podendo estudialos con detalle, cada un deles, para poder extraer conclusións. Aquí temos un traballo publicado sobre os incendios en Galicia para un determinado número de anos. Primeiro, para iso hai que ter os datos. Os datos non son tan fáciles de conseguir. Aquí hai 88.000 incendios neste momento localizados, posicionados e analizados cas súas bases de datos. Isto son datos, de acordo? E non son fáciles de conseguir, levounos moito tempo conseguilos, non é que a administración autonómica os facilite facilmente, e despois tens que, evidentemente, traballar con eles e dedicarlles horas. Cando lle dedicas horas e analizas eses datos, obtás conclusións como estas. Aí temos a intensidade, a función de intensidade para os incendios entre o ano 2004 e 2008. Se o queremos ver tamén máis rapidamente, aí teríamos tamén a función de intensidade de primeiro orden, o amarillo rojo representa as zonas de concentración de maior densidade de incendios para os diferentes anos. Este é un traballo derivado da tesis de Isabel Fuentes, que é doutora en Estadística e Investigación Operativa, que tuve a oportunidade de colaborar e está no seu tribunal de tese. Temos aí o que é os resultados para os diferentes anos, e aí se observa onde se están concentrando os incendios en Galicia, de acordo? Isto desde o punto de vista de número de incendios. Se o queremos ver desde superficie queimada para incendios provocados de máis de 1 hectárea, temos esa realidade. Evidentemente, temos incendios por todo o territorio. Evidentemente, hai zonas de eucaliptal nas que están ardendo, sí, sin lugar a dudas. Se podía decir que clasificalas como zonas na que hai incendios e polo medio algún eucalipto. Pero, dicir que nas zonas que máis eucalipto hai, máis incendios se producen, bueno, parece que os datos non parecen indicar eso, se temos en conta o mapa de distribución para os diferentes anos. Insisto, isto, como vamos moi breve, e antes de que me interrumpa, bueno, se alguén quere ver, hai bastantes estudios e publicacións sobre o tema. Vale, pois tedes que podedes seguir, e aquel que irá tal, lle pasamos toda a información que considere. Bueno, porque ahora vou ao sustancial, todo isto era de escribir, e agora ao sustancial me quedan 2 minutos. Ese é o decreto, é dicir, 1-0. Un problema tan complexo, resolvelo con unha muro de Trump, poñendo 1, todo se pode, sin máis limitacións que a lei actual, que a lei actual de Montes é bastante restrictiva, e outra, 0, non se pode, o mellor é simplificar un modelo así, de territorio, é dicir, onde poderemos ter moito eucalipto e outro onde poderemos ter incendios, e iso debe ser o futuro. Propostas, como non me queda moito, as propostas dúas moi rápidas. Planificación participada, e deso temos abondosa experiencia, e condicionalidade. Ben, recentemente, con Xavier Bruña, que está aquí presente, pudemos participar nun foro que para min foi bastante interesante, que foi o foro sobre a protección da natureza e dos seus gestores en Hernani, no País Vasco, non? Pois o 17 de marzo. Bueno, ali se chegaron as conclusións como esta. A Fundación, que aglutina a todas as asociacións de produtores forestales do País Vasco, defende a natureza e defende os seus xestores, porque teñen unha realidade parecida daqui. Se non hai xestores, se non hai nadie que invirta, que traballe no territorio, evidentemente tampouco vamos a ter o territorio como hai agora. A natureza ten dereitos, propietarios tamén. Ali eu collo directamente da web, porque tamén é importante dicir as mesmas cousas ou parecidas en diferentes foros. Bueno, podedes extraer as conclusións que sacamos, que poñémonos ali de manifesto. A participación ten potencial para influir no resultado final dunha planificación forestal e permite alcanzar solucións viables e duraderas. De acordo? É dicir, se nos queremos planificar o noso territorio, non vale marcar eses muros 0-1. Haberá que preguntarlle a xente, haberá que a xente estar involucrada, haberá que ter esa representatividade. Entendo eu que a xente que vive ali, que ten propiedades ali, tamén terá algo que dicir. Non lle terá que vir un decreto, unha orden directamente de Europa, que eso tamén habría que analizalo. Despois así nos sentimos máis ou menos europeos cando todo o restrictivo ven de Europa, senón que haberá que con eles traballar e participar. Xa o fixemos, xa se fixo o PORF, agora que tanto me dai os PORF, houve aquí un intento de PORF, e se fixo na zona de Fonsagrada Ancares, non era unha zona fácil. Traballouse ca xente, fixos un plan técnico, fixos unha evaluación ambiental, fixos unha participación pública. Esa participación pública supuxo que moita xente houve que buscar esa xente, mostrar moitos carteles, moitas reunións informativas, moito traballar con eles, moito escuitar as opinións. Un traballo interesante, pero complicado, disposto a facelos. Sí, remato ahora mismo. A xente, cando a invitas a participar, participa, asiste. Estos son Fonsagrada, Ancares, Cervantes, Navia de Suarna, Negueira de Muñiz, Navia. E se non chamas a xente a participar para definir o que quere no seu territorio, pasa isto. Isto é Castroverde. 387 socios. O presidente da asociación nos vai vir agora.
387 socios en 2 semanas, 3 semanas. Por qué? Porque estaba a amenaza do decreto 01. E aí hai, nese ámbito, 200 e pico personas que están preocupadas e que, desde logo, reaccionan ante eso. Outra cousa importante da planificación. A planificación ten que estar á mesma escala toda. É dicir, non vale facer unha planificación estratégica, digamos, por arriba. Non, hai que traballar a escala parcela, porque tamén isto daríanos para un debate. Ora temos unha incompatibilidade entre o que dicen os plans xerais de ordenación municipal e o que dice a Lei de Montes. Se os PORs se fan a escala parcela, eses problemas os evitaríamos. Hai que traballar a esas escalas de detalle, definir sobre cada parcela o que se pode e non se pode facer. E, por último, e esta tamén é unha proposta novedosa, xa remato con ela, se hai que traballar no tema da condicionalidade, da certificación forestal e da condicionalidade. A PAC está marcando eso, é dicir, os agricultores, os gandeiros máis intensivos, teñen que ter a día de hoxe determinadas zonas nas cales teñen que deixar de reserva para valores relativos á biodiversidade, á conservación do patrimonio, que queiramos. Por aí é por onde podemos traballar tamén os forestales, é dicir, definir que se unha persona ten un número de hectáreas productivas, as que sean 10, 20, 50, habría que prorratear eso, definilo con detalle, teña que ter tamén un número de hectáreas posiblemente destinadas a outros usos, frondosas autóctonas. Desa maneira resolveríamos 2 problemas e posiblemente 3. Un, a intensificación de eucalipto nunha zona. 2, a conservación das zonas de frondosas, que posiblemente terían unha alternativa económica. E terceira, algún incendio que outro. Finalicei. Sinto ser moi pesado co tempo, pero temos que axustarnos para despois intentar ter esa media hora de intervencións do público. Entón, vou a seguir sendo pesado co tempo. Quedanos 2 intervencións. Grazas, Manolo. Marei. A seguinte intervención é de Juan Castro Insua, doutor enxeñeiro agrónomo, investigador do Centro de Investigacións Agrarias de Madegondo. Bueno, moitas gracias por a organización, a Pablo, por poder estar aquí, que, como sempre, é un placer estar en Lugo, é unha terra onde traballei durante 4 anos destrozando o territorio, verdad, Pablo? En concentración parcelaria. Aquí na Xunta de Galicia, e ora estou traballando no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo desde o ano 94. Bueno, pois eu levo desde o ano 94 traballando en temas relacionados cos solos, co medio ambiente, e vou a dar a miña visión desde o punto de vista como agrónomo e investigador do tema da racionalidade agronómica dos usos do solo, dos usos da terra. Bueno, o solo é un patrimonio histórico de gran importancia. O solo é un patrimonio, é un recurso importantísimo para a humanidade, o máis valioso para poder ter alimentos, evidentemente, que a prioridade que debe ter a humanidade, non? E sobre todo con este crecemento que está habendo China, India, etc., que xa se están posicionando os especuladores en zonas de África, en zonas de Latinoamérica, comprando terreo, que va a ser un recurso moi escaso. Bueno, pois Galicia, o patrimonio que temos do solo, pois se remonta en estudios que fixeron no CSIC, polo menos aos suevos, non? Estudios que se fixeron, vedes aquí á esquerda, pois datados do ano 500, solos na zona de Dali do Gaiás. Bueno, isto é Castroverde. Castroverde pois ten varios castros, un deles collín é este. Normalmente a xente se asentaba nas zonas onde había mellor calidade de solos, onde había posibilidades de gandería ou agricultura. A paisaxe, os usos do solo teñen que estar de forma ordenada, dunha forma armoniosa na paisaxe, non? Entón, temos que contemplar a paisaxe como un conxunto, non podemos compartimentalo nin por profesións, nin por departamentos da Xunta, nin porque é un arte. A paisaxe para min é un arte que ao cabo de moitos anos se foi decidindo as mellores prácticas para que se fora un sistema sostible. Os socalcos, por exemplo, o mosaicismo, ora estamos volvendo en Inglaterra, en outros países, as sebes, isto xa estaba todo
inventado, non? Sin leyes, ademais, simplemente pola cultura dos paisanos, cultura que se respetaba. Ahora hai moitas leyes e non se respetan. Bueno, o cuidado ancestral, a xente cuidaba, por exemplo, que non lembra, sobre todo os maiores, o uso que se facía do monte para conseguir abono ecolóxico, o esterco. O monte participaba dentro das actividades agrogandeiras, non era un elemento extraño, sino que sin monte non podía haber agricultura. E por eso se foi incorporando esa materia orgánica que, gracias a Deus, Galicia ten un dos maiores contidos en materia orgánica do solo de toda Europa. Bueno, que pasa agora na Terra Chá? Bueno, a Terra Chá é un dos sitios, a comarca máis importante de España en produción de leite. Dentro da 9ª rexión europea en produción de leite de toda Europa. Sabedes que se hai un elemento clave na Unión Europea na agricultura é o vacún de leite. Bueno, pois estamos no top 10 da produción de leite de Europa, de todas as 260 rexións que hai en Europa. Pero temos un problema. Se collemos as mellores e as principais rexións produtoras de leite de Europa, vemos enseguida que nos diferencia unha cousa. Sabedes cal é? O vedes aí claro na diapositiva? Aquí está Galicia. Esta é a superficie forraxeira que temos. Solamente superamos aos polacos. A superficie forraxeira está ao redor de 20 hectáreas, e vedes, por exemplo, Inglaterra, Normandía, Irlanda, pois 80 hectáreas case Irlanda. O noso hándicap para producir barato é a falta de terra, de superficie forraxeira. E tamén é un hándicap, como veremos, medioambiental. Este hándicap se ve nos custes de produción. Estos son os euros por tonelada de leite, estos 140, estamos no top de todas as rexións europeas, en gasto de concentrado. Bueno, como xa decía o Dr. Marei, dos anos o abandono do campo supuxo unha perda desa armonía do territorio, unha perda de cambio de usos de solo. En este caso, eu non vou a poñer Pastoriza, porque é un caso moi específico de produción de leite, o concello máis importante de toda a Galicia de produción de leite, pero vou a poñer o caso contrario, o abandono das terras agrarias, o abandono das agras. Antes non había planes de ordenación municipais, pero a xente sabía que nas agras había que respetalas, había que poñerse de acordo para cultivar. Ahora, pois vemos como se va abandonando o territorio e como incluso vemos o peligro que supón para as vidas, que o monte chegue hasta as casas. Outro caso en Viveiro, que se pode sacar do visor do mapa da Xunta, calquera o pode ver, comparando as imaxes de, xa digo, a invasión das agras. Se ve clarísimamente esa perda de solo agrícola que é tan importante que para o noso patrimonio e para a nosa seguridade alimentaria. Bueno, hai outro tema. Cando nosotros incumplimos esa cultura popular de usos do solo, estamos infringindo problemas afectando os predios colindantes. Por exemplo, se non respetamos as distancias, a xente que está ao lado cultivando millo está perdendo a enerxía do sol. E estamos impoñendo un imposto ao sol dándolle sombra a esos cultivos. As plantas necesitan sol para medrar. Vedes aquí que se ve claramente ese dano que se produce en zonas agrarias, en zonas gandeiras. Tamén perdemos un tema moi importante. Un dos elementos máis importantes para a biodiversidade agraria é os usos do solo, os ecotonos. Non é solo, ten que haber... Galicia ten terras agrarias de altísimo valor natural. É unha das rexións de Europa que temos maior
biodiversidade agraria. Pero esa biodiversidade agraria está relacionada con ese mosaicismo, con esos ecotonos, con esos distintos usos. Non solamente necesitamos bosque, e non como o define a FAO. Aquí hai xente que sabe moito máis que a min e sabe a diferencia entre un bosque, o valor natural que ten, e unha plantación, verdad? Pois estos non son bosques, estos son plantacións. A pegada ecolóxica. Bueno, se nosotros miramos a terra que necesitaríamos para alimentar as vacas de Galicia, que non está aquí en Galicia, porque aquí non temos terra suficiente, todo pienso que se compra, todo concentrado, se o distribuímos, por exemplo, nunha ración media que levaría un 28% de soya, cebada, millo, colza, pois vemos a superficie de hectáreas, por exemplo, de soya, máis de 100.000 hectáreas, que non se producen aquí, verdad? Que non están aquí, están fora do país. É o que se chama a pegada do territorio en outros países do mundo, polas decisións que tomemos aquí, mal tomadas. Pois, por outro lado, estamos plantando aquí eucaliptos, dicindo que así vamos a ter uns beneficios ambientais tremendos, pero realmente o que estamos se deixamos de cultivar aquí, de outro sitio ten que vir os alimentos, como por exemplo da Amazonia. A soya principalmente está vindo da Argentina e o incremento de terras necesarias para alimentar a humanidade que se está dando na Amazonia. Aí sí que se perde biodiversidade. Aí sí que se perde materia orgánica. É un crimen da humanidade. Por outro lado, temos outro problema. Estamos acumulando fósforo no solo, o purín, os nutrientes. Se nosotros traemos os alimentos de fora, pero non temos terra para logo producir alimentos, nos vai a sobrar o abono, verdad? Estamos perdendo o balance, o equilibrio de nutrientes. Esta é unha estimación das terras necesarias para reciclar como abono o fósforo que se produce na gandería. No vacún de leite, primeiro, vacas de carne e ollo, os purines humanos, os lodos de depuradora. Quen non sabe que se están botando os lodos de depuradora nas terras agrarias? Que son purines humanos, esterco que van polas alcantarillas e que está volvendo mesturado con outros elementos que están nas cidades incluídos nas terras. Bueno, pois necesitaríamos 400.000 hectáreas para reciclar, que é superior ás 350 hectáreas de cultivo que temos en Galicia. Aquí tedes unha foto, un estudio onde Galicia xa era a comunidade que tiña máis contido de fósforo no solo, de toda España. Bueno, en Holanda, xa remato, Holanda acaban de decir, e outro día nunha xornada de vacún de leite a semana pasada, que, por certo, non había ningún galego entre a mesa, por eso me alegro de que invitedes a xente que coñece o territorio, dos técnicos que había, pero unha francesa da Comisión Europea dixo que Holanda vai a ter que matar 500.000, así o dixo, non hai nadie de PACMA aquí, non? 500.000 vacas por o exceso de fósforo no solo. Imperativo da Unión Europea. Moitas gracias. Moitas gracias, Juan Castro. A última intervención vai ser realizada por Roberto Hermida Lorenzo, presidente da Asociación Galega de Custodia do Territorio. Sí. Bos días e gracias por convidarnos a esta mesa redonda. Bueno, como xunto con Adela Figueroa, que estará pola tarde, pois
somos un pouco representantes do terceiro sector ambiental de Galicia, pois quería empezar traendo aquí o lema e o logo dunha campaña que empezamos o ano pasado que se chama Stop Eucaliptos Avante Carballo, que xunto con outras, porque esta non é a primeira, con outras que foron salindo desde fai moito tempo, pois o que son é un intento máis do colectivo ambientalista de achegar á sociedade a nosa preocupación pola expansión do eucalipto, dos cultivos de eucalipto en Galicia, no tempo e no xeito no que se están facendo agora mesmo. Para que non o coñeza, este manifesto está disponible, neste caso, por exemplo, na páxina do Grupo Naturalista Hábitat, aí todo, non me vou a estender nel, ni vou a entrar, pero si o vou a tomar un pouco como fío conductor. Este manifesto, basicamente, trae 5 puntos que se piden desde os grupos ambientalistas. Basicamente, estes 5 puntos resumen 2 ideas. Que é necesario regular as plantacións de eucalipto. Son 2 ideas bastante obvias, por outro lado, creo que non vou a descubrir nada, non? É preciso regulalas e, por outro lado, é preciso poñer en valor os recursos naturais autóctonos. Son 2 ideas bastante obvias e, nese sentido, antes falaban que hai que falar sobre datos e non sobre sentimentos. Como se van a aportar moitos datos e sobre o impacto ecolóxico dos eucaliptos se vai a falar noutra mesa, etc., pois eu creo que as cousas que vou a falar son tan obvias que non necesitan demasiado respaldo de datos, pero, bueno, ainda así, quero tamén deixar de fondo unha imaxen que é, 2 imaxes para que queden aí un pouco tamén, non? Este é un mapa extraído das directivas da paisaxe, na que se ve máis oscuro, non sei se o apreciades, porque é moi escasa a superficie de bosque de frondosas autóctonas, e neste color verde azulado a superficie de eucalipto, que quizás se vexa máis claramente aquí. Un pouco para que nos contextualizar tamén de que estamos falando, que non é unha cousa anecdótica. Ben, como digo, este manifesto que se resume basicamente en que é necesario regular as plantacións de eucalipto e que é necesario poñer en valor os recursos naturais autóctonos. Obviamente, tamén se recolle aí que as limitacións que se derivan dunha regulación deben ir acompañadas de propostas alternativas. E neso tamén hai que decir que nos somos claramente conscientes de que na proposta de alternativas se está fallando. Estamos fallando en Galicia como sociedade. E por eso tamén un pouco o eucalipto parece que agroma a veces como a única alternativa posible. E claro, isto, mentre non desbotemos tamén un pouco esta idea, pois a veces resulta imposible falar e propoñer outras alternativas, porque parece que o eucalipto oculta ou tapa todo, non? Como existe esta alternativa, pois xa non vamos a falar de nada máis. Pero claro, esta alternativa ten consecuencias e temos que ser conscientes desas consecuencias, non? Por poñer 3 exemplos de cousas creo que bastante obvias, de por que é necesario regular. Regular como é necesario regular calquera actividade das que facemos e impactan sobre o resto da sociedade, sobre o noso territorio. É dicir, nesto a veces nos parece que regular as plantacións de eucalipto é unha inxerencia sobre a nosa liberdade persoal, pero que toda a nosa vida, como vivimos en sociedade, toda a nosa vida está regulada. A veces estamos pouco acostumbrados a isto, pero é así. Entonces, esta é unha regulación máis, non é unha regulación específica. Está regulado onde podemos construir, onde pode pasar unha carretera, onde podemos construir un centro comercial, etc. Bueno, pois unha actividade máis é esta. Hai cousas que son obvias, é dicir, como sociedade recoñecemos, por exemplo, un valor ao noso patrimonio cultural e entón o protexemos de moitas cousas e o protexemos tamén das plantacións de eucalipto. Tamén recoñecemos un valor ao noso patrimonio natural, que non é un valor museístico, porque a natureza, o entorno no que vivimos, ten un funcionamento que é o que permite que nós mesmos vivamos con certa saúde física e mental. E para que ese medio natural funcione dunha maneira axeitada, necesita unhos elementos e necesita que estes elementos se relacionen entre sí, haxa unha serie de conexións. E cando simplificamos estas relacións e este sistema que é moi complexo, pois despois aparecen problemas tamén. E non son problemas teóricos, sino que son problemas reais que se ven no mundo no que vivimos.
Entón, tamén por eso, poñemos unha serie de limitacións a todas as actividades que nos facemos, non? E que teñen un impacto sobre o noso entorno e sobre o noso medio natural, porque queremos protexelo e protexernos, porque protexendo o bo funcionamento do noso entorno nos protexemos tamén a nós mesmos, non? A veces perdemos un pouco a perspectiva de isto, parece que a natureza é unha cousa así, bueno, para, non sei, non? De urbanitas que non teñen moito máis que facer e entón se preocupan das plantas e dos animais, pero estamos falando da nosa casa, e se deixamos que a nosa casa se degrade, pois estamos tamén perdendo calidade de vida, non? O mellor non somos conscientes, pero temos que facernos conscientes de iso. E, bueno, pois, por exemplo, por falar tamén de cosas que derivan destas creo que son obviedades, non? Si temos un territorio, por exemplo, no que facemos un especial esforzo por protexer os seus valores naturais, como pode ser, por exemplo, a Rede Natura 2000 ou a Rede de Espacios Protegidos en Galicia, pois, e temos, por outro lado, especies como o eucalipto, no que incluso vía judicial se ten establecida a peligrosidade ambiental, con estas palabras, como unha especie como Eucalyptus nitens, pois parece, por exemplo, incompatible que se permita cultivos dunha especie na que se demostra a súa peligrosidade ambiental en espacios que están dedicados á conservación da natureza. Entón, por eso, por exemplo, un dos puntos que inclúe tamén o manifesto é que se excluya a plantación de eucaliptos en Rede Natura 2000. Non é un capricho, é simplemente aplicar a lógica e os coñecementos que existen. Ademais, nos parece tamén que, por unha parte, desde o punto de vista económico, facer unha aposta tan forte como se está a facer en Galicia por un único cultivo é arriscado, e hai moitos exemplos na historia da humanidade que demostran isto, e, por outro lado, desde o punto de vista de soberanía alimentaria, que tamén se falou agora un pouco antes, pois que, ademais, boa parte desta aposta se este facendo de maneira irregular sobre terreos agrarios, sobre terra agraria, pois, ademais de responsable, ademais de arriscado e irresponsable. Entón, bueno, por centrarme un pouco tamén en tres puntos dos que se incluen no manifesto, un primeiro é bastante obvio e é que se cumpla a lei. Ao colectivo ambientalista non nos gusta demasiado a lei de montes que hai na actualidade. Nos parece que, antes se dixo que era moi restrictiva, non nos parece que é demasiado permisiva ou que protexe pouco determinado patrimonio cultural e natural que debería estar máis protegido. Esos termos poden ser discutibles, pero en calquera caso, a lei que teñamos, nos guste máis ou menos, hai que cumplila, e neste momento non se está cumplindo. E este é un dos principais problemas que existen na actualidade coa expansión do eucalipto, que se está expandido de maneira irregular, por non decir de maneira ilegal. E a administración que ten a obriga de supervisar isto e de asegurar de que a lei se cumple non o está facendo. E o desleixo é de tal magnitude que é difícil pensar que non hai unha implicación da administración nesta expansión. Bueno, por outro lado, como xa dixen, hai que facer compatible a conservación da natureza con creando espacios de exclusión do cultivo de eucalipto. A parte, se algún día temos un catálogo de especies invasoras en Galicia, que esperemos que sí, pois co que sabemos hoxe en día, con criterios puramente técnicos, o posiblemente o Eucalyptus nitens e o glóbulos poderían estar incluídos, e se non están incluídos non será por criterio técnico, será por outras cuestións. E para acabar, temos que potenciar e poñer en valor os nosos recursos autóctonos, como decía. Para empezar, que o monte pode producir moito máis que madeira e pode producir madeira para moito máis que un único uso. Se fala moito da multifuncionalidade do monte. Pois deberíamos potenciar, desde logo, económicamente unha estrategia que sempre demostrou a súa valía. E, bueno, e nada máis. Despois podemos discutir máis. Moitas gracias, Roberto. Sinto ser exixente co tempo, pero bueno. Vamos ahora a iniciar un debate. Temos media hora, algo máis de media hora, porque como había dúas intervencións,
temos casi hasta as 12 para facer un pequeno debate. Pediría a xente que formule as preguntas de forma concisa, non? E que non, para poder ter máis preguntas, non? E non ter un monólogo entre unha persoa e a mesa, non? Moitas grazas, pois, cando queirades, podes empezar a preguntar. Buenos días, yo soy Javier Gorgoso, colaborador de la Unidad de Gestión Forestal Sostenible de la USC, y quería hacerle una pregunta a Manuel Marey en relación al eucalipto, que es al cultivo monoespecífico de eucalipto que hay en la Mariña lucense. ¿Qué opinión te merece ese cultivo que hay en la Mariña, no solo desde el punto de vista de la producción, sino otros aspectos como la biodiversidad o los recursos hídricos, la protección de los suelos, etcétera? Bueno, sí. Bueno, a ver, vamos a ver. Sería complexo, ainda que temos tempo, o tema de debate tampouco quero monopolizar, o sea que primeiras causas de por que hai un monocultivo na Mariña do eucalipto. As causas, en primeiro lugar, responden a un efecto tractor, digamos, de un determinado cultivo que xa desde hai 80 anos, pola proximidade posiblemente ás fábricas onde se transformaba, fixo que os propietarios levasen a cabo unha inversión nas súas parcelas destinadas a ese uso, é dicir, a utilizar as súas parcelas para producir madeira con un determinado destino. Eso trouxo como consecuencia que, observaban unha rentabilidade económica e, sobre todo, observaban unha cousa que ten que ver co que os que nos dedicamos á agricultura e á ganadería, que é un tema sustancial. É dicir, tú produces algo, pero despois ten que haber alguén que enxo compre. De acordo? E observaban que aí, eles producían unha determinada especie e en cualquier momento, cando necesitaban ese recurso, transformalo en términos económicos, tiñan uns eucaliptos no monte, os querían vender, tiñan a posibilidade de vendelo en cualquier momento, en cualquier superficie, é dicir, tiñan acceso ao mercado e ser fácil da súa venta. Evidentemente, iso trouxo como consecuencia que máis e máis xente fose apostando por esa actividade. É dicir, producía diñeiro e era facilmente convertible a corto plazo en términos económicos. Que haxa un monocultivo? Bueno, eu non me gustan os monocultivos, son contrarios aos monocultivos, como profesor de planificación é a primeira elección que se debe levar a cabo. Por que hai aquí? En primeiro lugar, por efecto tractor, en segundo, quizás porque desde a administración non se levou a cabo unha planificación do territorio. Que debería habela? Sí, debería habela, sin lugar a dudas, xa hai moitos anos, e debería haber diversificado. Pero, despois, sobre o tema da planificación, e isto sí que nos levaría para moito tempo, a ver, temos que pensar sempre na planificación pensando nesas componentes que antes señalaba, é dicir, a poboación, os usos, as actividades, o sector económico que haxa por detrás. Regular por regular, prohibir por prohibir, de espaldas ao mercado, de espaldas aos agentes, ou sea, a xente que vai a traballar aí, é complicado. De acordo? Moi complicado. No mercado, no mundo no que nos movemos, no mundo, digamos, do capitalismo. Entonces, sí que hai que, primeiro, hai efecto tractor, segundo, habería que haber planificado e habería que haber levado a cabo, ao mellor, outro tipo de distribución sobre o territorio, e, evidentemente, eso teríamos como consecuencia hoxe outra paisaxe nese ámbito. Dende o punto de vista social, eu desenvolvín a miña tese de ingeniería, desenvolvína xusto na Mariña Oriental. Eu aí tuve unha oportunidade de falar con moitos, centos de propietarios forestais. E, evidentemente, a sensación e o que che transmitían a ti sobre o que era a rentabilidade que habían obtido, era positiva. É dicir, eles estaban favorables a seguir reinvertindo, por eso que comentábamos antes. Más cuestións. Desde o punto de vista ambiental, evidentemente, eu creo que non é positivo nunca o monocultivo, de acordo? E deberíamos haber regulado eso e deberías haber levado de outra maneira. Desde o punto de vista dafolóxico e tal, é discutible, neso non vou entrar, supoño que na segunda mesa haberá aspectos sobre eso. En resumen, aí o que houve foi, por unha parte, un efecto tractor moi importante, quizás falta de alternativas de outros sectores, e despois, quizás, unha deixadenda planificación. Eu sí que considero que hai que revertir esa situación, os monocultivos de cualquier tipo, porque o mismo tamén o podemos ter ca ganadería, o mismo podemos ter, os efectos que víamos antes de contaminación por purines en aquelas zonas nas que hai moita concentración de ganadería. Entón, desde o punto de vista planificador, deberíase evitar eso, pero sin nunca esquecer o que é a poboación que hai detrás, os mercados que hai detrás. Nos podemos imaginarnos como planificadores, como enxeñeiros, como quen sea, dicir, este territorio tense que destinar a eso, se a xente, os propietarios dese terreno, non están nin capacitados, nin motivados para leválo a cabo, e se detrás deso non hai un mercado que tire por eses produtos, vai ser un fracaso, sin lugar a dudas.
Básicamente, eso. Se quería comentar. Ese problema a outras zonas próximas, como é a reserva de terras do Miño? Mira, vamos deixando, non entremos ao diálogo, porque senón non damos oportunidade a outra xente e vamos abrindo outros turnos. Sinto ser un pouco drástico, pero es que nos dixeron que buscársemos a maior pluralidade. Aquí hai unha persoa que levantou a mão na segunda fila, por favor. Depois, se pasa un tempo, podes formulada. Non te estou cortando tu dereito a opinar. Moitas grazas. Vale. Son Ramón Rimunde, un silvicultor da Mariña, directivo de Provagal, da Federación de Asociacións de Produtores de Madeira de Galiza. A miña pregunta vai dirixida, non anotei ben o nome, creo que é Roberto Hermida, é a última persona que interviu, non? Bueno, en primeiro lugar, agradecer estar aquí e todo o que falastes, que me pareceu moi coherente. Non tanto no caso do último que interviu deste señor Roberto Hermida. Ainda que sí estou de acordo en que se cumpra a lei e que a administración non pase como pasou, que non se plante en terras agrarias, por exemplo, está clarísimo, e tamén de crear algúns espacios. Xa non estou tanto de acordo en eso das especies invasoras, pero no que estou totalmente en desacordo, e aí vai dirixida a miña pregunta, é en que hai que potenciar os recursos autóctonos da madeira, outros usos, o monte, ocio e tal, porque económicamente está demostrada a súa valía. Mira, vas perdonar, pero resumidamente, nós en frondosas non podemos competir no mercado mundial. Non podemos competir nen sequera en coníferas, do que na provincia de Lugo temos moito, porque hai outros moitos países que non podemos competir con eles. No único que podemos competir é no eucalipto, no que somos primeira potencia, e naide se pode opoñer a nós, non? Entón, iso de que os montes que queres potenciar para cortar dentro de máis de 50 anos e que ademais teñen un mercado agora mesmo casi inexistente, 50 euros tonelada, no mellor dos casos, non se pode soster. É dicir, o principal argumento que se pode aportar a favor da plantación de eucalipto é o que acaba de decir Manuel Marei, que económicamente non hai alternativa ao eucalipto. E iso eu creo que é desafortunado ese eslogan Stop eucalipto, avante Carballo, porque co Carballo non vamos a ir a ninguna parte. Entón, eu quero facerche unha pregunta de por que indicas que económicamente demostrou a súa valía o investimento en plantacións autóctonas. Bueno, o que decía eu é que as especies autóctonas teñen a súa valía. Eu estou de acordo no que dice. Ahora mismo, tal como está planteado, o eucalipto é a alternativa. O que non me parece que sea de recibo, nin que sea normal, é que pretendamos extender isto no tempo. E creo que a Administración ten unha responsabilidade aí, que precisamente de abrir outras vías e de potenciar, de abrir mercados. Unha cosa, por exemplo, que está dicindo, e que a disculpa, por exemplo, a nivel de propietario, eu vivo na miña familia, non? É dicir, se planto frondosas, non vou a poder cortar hasta... É dicir, estamos falando dun mercado que non existe e que, por tanto, para inicialo, temos un tempo de demora que non estamos dispostos a asumir como individuos. Pero o que non podo entender é que a nivel administrativo, a nivel como sociedade, non seamos capaces de asumir ese tempo de demora. E hai maneiras de facelo. É dicir, por poñer un exemplo de sobra conocido, o que está facendo, por exemplo, China, antes se falou do que está pasando en África e tal, pois a inversión, por exemplo, de China en África está discurrindo precisamente neses términos. É dicir, China como país, como goberno, aposta a largo plazo por determinadas inversións que outros países como nós, por exemplo, que vivimos nun capitalismo inmediato, non estamos dispostos a asumir. Bueno, pois eu creo que o noso goberno ten que asumir e ten que facer unha estrategia a longo prazo, máis aló dos 4 anos electorais, por determinadas vías que sean unha alternativa. O que hoxe é a única alternativa, parece que é o eucalipto, non? Pois creo que hai que abrir. Non digo que ahora mismo
e tampouco estamos plantexando eso, non? Que haxa que eliminar os eucaliptos de Galicia, pero sí que hai que explorar outras opcións para que nun futuro de medio e de largo plazo teñamos unhas alternativas a este cultivo, que non sexa único. E por razóns ambientais, por razóns sociais, tamén por razóns económicas, porque non hai ningún cultivo que ao longo da historia pervivira tantos anos como para pensar que se pode vivir sempre del. E co eucalipto está pasando unha cousa e que probablemente, así como con outros cultivos, unha vez que se acabou o seu ciclo económico, se retiraron e se sustituíron, co eucalipto, pola extensión e polas características do eucalipto, é probable que isto en Galicia non poda pasar. É dicir, que no momento en que o eucalipto como negocio, como mercado, peche o seu ciclo, e iso pasará, porque pasou sempre ao longo da historia, quitar o eucalipto de Galicia vai ser moi difícil, tal como se está facendo, porque está poñendo eucalipto en todas partes. E ten un carácter invasor, e iso se ve. E, é dicir, o eucalipto está máis alá de onde se planta. E iso ten uns efectos que van ser moi difíciles de revertir, incluso unha vez que económicamente deixe de ser interesante. Moitas grazas, Roberto. Hai unha pregunta na terceira fila. Xa está. Ben, non, eu quería falar que aparentemente é certo o que se comentou aquí, é certo que hai un imperativo económico que tira do eucalipto. Pero eu creo que tamén, e penso que contestando un pouco ao que escoitei da mesa, tamén o que nos temos que plantexar é que a política forestal ou a política agraria non teñen que vir dictadas polas empresas que tiran dese produto en sí, senón que ten que haber unha ordenación global dun territorio. Eu creo que, tal como estamos plantexando, que decir que o eucalipto é a única alternativa, claro, cerráronse as portas. Cerráronse as portas. Entón, o que nós deberíamos de demandar aquí como reserva da biosfera, porque isto é unhas xornadas que están pensadas para reserva da biosfera Terras do Miño, que é precisamente insigne porque ten uns valores naturais onde, como moi ben dixo o señor Arxerio que presentou a principio de todo, está encadrada dentro do programa MAP, Home e Biosfera, é dicir, seres humanos, homes e mulleres, porque a min eso de homes tamén, eu son muller e vivo aquí. Ben, entón, quero decir que isto está encadrado nese territorio. E ese territorio ten uns valores naturais e ten uns valores humanos e ambientais que teñen unhas características. E por iso se lle deu ese título. Entón, precisamente, o que a min gustaríame que destas xornadas saíse unha proposta de reclamar a administración unha organización e unha ordenación que preserve precisamente eses valores naturais que teñen como insigne a biodiversidade. E a biodiversidade que se establece nesta reserva da biosfera. Hai pouco tempo veu do Brasil o presidente das reservas da biosfera do Brasil e estaba escandalizado, só desde o avión, da cantidade de masas de eucaliptais que había neste país. Hai cousas que din o sentido común, máis alá dos datos, porque os datos tamén os sei manexar, eu tamén sei manexar os datos, pero hai unha cuestión que se chama sentido común. E o sentido común nos di que un país non pode estar abocado, incluso a súa xente, non se lles pode estar abocando a que únicamente podan plantar unha cousa porque hai unha empresa que a compre. Eu viaxo moito por Francia, vin os bosques de Alsacia e vin os bosques das Landas e estou moito en Bretaña. En Bretaña as hortas chegan hasta a beira do mar. E en Alsacia e nos Vosgos hai uns bosques que son a maravilla e ali apañei cogumelos porque son comunais. Deben de ser burros os franceses. Deben de ser burros os italianos, que teñen un clima que pode ser parecido e non plantan eucaliptos. Que pasa? Que teñen unha organización e unha rede comercial que lles favorece precisamente que a xente que quere vivir do campo poda colocar os seus produtos. E a iso eu creo que é do que estamos tratando aquí. É dicir, que todos podamos vivir do campo. E eu non estou moi partidaria, perdonádeme, só que vou dicir unha cousa, que só podan falar do campo os que viven no campo. Non, da cidade tamén falan os do campo. Somos todos un mesmo ecosistema. Entón, temos todos voz e temos todos que falar, porque esta é a nosa terra. E esta é a terra que recibimos dos nosos pais e que llevamos deixar aos nosos descendentes. E iso é moi serio, é moi grave. E iso é o que eu quería decir. Moitas gracias. Simplemente quería incidir un pouco nese comentario que fixo o compañeiro Roberto, son as Carribas da Asociación Galega de Custodio do Territorio. E, bueno,
claro, hai moitas cousas que son obvias e parece que aquí os que vimos falar de conservación, de valores naturais, estamos radicalmente en contra do eucalipto, pero realmente hai datos que eu creo que son abrumadores, non? Ahora mismo, a que se calcula que hai 500.000 hectáreas de plantacións de eucalipto en Galicia e medrando, ese é un dato do último inventario forestal. De bosque autóctono hai 400.000 hectáreas, é dicir, xa unha especie de cultivo é superior aos bosques autóctonos. E se temos en conta que eses bosques autóctonos, unha gran maioría non son bosques maduros, son froito dun abandono recente de certas actividades, pois danos conta de que da necesidade que temos de conservar o noso bosque, non? E digamos que iso é tamén un imperativo legal, que por moito que se diga que de Europa só veñen restriccións, de Europa tamén veñen axudas, ven diñeiro, que ven que recibimos e que ven que nos peleamos a hora de loitar polos fondos, non? Cando hai o reparto. Por iso digo que penso que non se debe obviar, non? Que estar en Europa para o bon, para recibir os cartos, tamén ten unha contraprestación que é acatar unha serie de normativa tamén a nivel social e ambiental. E, por outra parte, tamén comentar que todo isto de que se fala de que os eucaliptos poden ser digamos, a única alternativa para o rural, tamén queda en entredito dende o momento de que hai unha estadística que di que aproximadamente 9 de cada 10 propietarios forestais viven fora do rural. Por iso que decir que esa alternativa, o rural vive basicamente de eucalipto, tampouco é unha realidade, digamos, moi real, non? E, bueno, simplemente non era facer unha pregunta, simplemente aportar uns datos máis para o debate. Porque senón non ten moita natureza, de calquer maneira vai a falar. Bueno, non sei se son preguntas realmente, son aportacións. A ver, pois tocarame a min empezarche a tratar de, non sei se contestar ou reflexionar sobre isto. A ver, cando se fai esta reflexión de que masas exóticas, neste caso de eucalipto, ocupan unha superficie máis alta que as masas autóctonas, o de bosque natural. Antes que os de autóctona, bueno, todos os bosques aquí son antropizados, elevamos, como dixen ao principio, moitos anos ocupando 30.000 núcleos de población, un núcleo por kilómetro cuadrado, e todas esas masas, o 99% delas, seguramente tuveron unha intervención humana importante. Bueno, pois, evidentemente, é unha reflexión, un dato que se dá aí. Eu pregunto e paso a pregunta seguinte ao outro lado, é dicir, se ora analizamos eso no contexto, por exemplo, que eu tamén falei aquí antes do ganadería, cal é a relación entre vacas frisonas con orixe na región Frison, en Holanda, e vacas cachenas? Pois seguramente todavía teñamos unha desproporción máis alta, de acordo? E así, na agricultura, e así cun resto de actividades. É dicir, ao largo da historia, houve sempre movementos de cultivos, de usos, de especies. Porque, claro, aquí hai un concepto de territorio. Eu entendo o territorio como aquilo que se debe de aproveitar, usar, podemos dicir, en cada momento da historia con unha serie de limitacións, pero que está ao servicio da humanidade. E a humanidade desde a máis cercana hasta a máis lexana. É dicir, non é o territorio como algo que temos que conservar aí porque nun determinado momento fixemos unha foto e ten que ser desa maneira. Terémolo que usar. Ese é o criterio de planificación. De acordo? É dicir, teremos que usar o territorio racionalmente para un tipo de sociedade que así o demande nese momento, con toda a legislación e restriccións que haxa de diferente rango. Segunda cuestión, cando se lle pregunta, se dice algo do sur, que só os do rural poden opinar. Home, eu creo que hasta agora os do rural foron os que menos opinaron. Eu considero o do rural, foron os que menos opinaron. E os que son os propietarios desas parcelas, dese territorio, que interaccionan ali, considero que algo de representación teñen que ter e algo de opinión teñen que ter. Porque son os propietarios, porque o adquiriron por herencia ou porque o compraron dese territorio. E son os axentes, os suxetos, os obxetos, todo eso que dice a planificación territorial. De acordo? Entón, eu creo que aí o do rural non ten que ser a única opinión, evidentemente, pero ten que ser unha opinión importante. Con relación á encuesta esta que me dices, a mí gustaríame saber cal é a fonte, porque ese tema me dediquei moito tempo, saber se 9 de cada 10 propietarios non viven no rural.
Non coñezo cal é a fonte desa información, non sei cal é a estadística, gustaríame saberla máis que nada porque é un tema de investigación que lle vamos dando moitas voltas tratar de saber esa representación. Temos de algunhas zonas e non chega a ese porcentaxe. Sí, evidentemente, como dixen ao principio, a xente se vai e o territorio queda. A xente se vai e o territorio queda. Que a xente se vaya como consecuencia do monocultivo, se este caso queremos centrar do eucalipto? Eu creo que non. Que non hai unha relación entre iso. A xente non se vai porque a presión o eucalipto. A xente se vai por cuestións económicas, sociais, de outro tipo. Ahora, as alternativas que quedan para o territorio en cada zona son distintas. Aquí hai unha tendencia a falar de Galicia en xeral. Cando analizas Galicia desde a escala parcela hasta a escala global, te atopas que hai miles e miles de Galicias. E hai zonas nas cales hai moitas alternativas, moitas, e outras nas cales apenas quedan unha ou ningunha alternativa. Todo isto, entendo que esta polémica xurde agora como consecuencia dese decreto, algo que tamén formulei na miña presentación. A mí o que me parece grave é que se castigue a zona onde menos alternativas hai a restringirlle unha das poucas alternativas que queda, sobre todo sin haberlle pedido opinión e sin haber dado argumentos técnicos que sirvan para iso. Básicamente, o que quería comentar sobre esa intervención. Gracias, Manuel. Vamos a darte... Ahora, con respecto ao do autóctono das vacas galegas, evidentemente sí que hai bastantes vacas autóctonas na Serra dos Ancares, na Serra do Courel, que están creando ese paisaxe, que están evitando incendios, e evidentemente son vacas moito máis rústicas, e por eso se adaptan a terrenos máis pobres. Están casi toda esa zona dos Ancares, o Courel, sí que hai unha alternativa, como se está vendo. Está aquí o presidente da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes, que traballou moitos anos nos montes veciñais dese territorio, e hai xente xoven que se está incorporando. Evidentemente, nas zonas de alta produción, como pode ser a Terra Chá, non vamos a meter vacas rubias nin autóctonas porque estaríamos en outro sistema, que non sería racional en toda Europa. O que sí non é racional con respecto ao resto de Europa é que aquí sí que temos unha excesiva, polo menos, superficie de monte adicada a eucalipto e moi escasa superficie agraria. E aí veñen os problemas da contaminación. Non é porque o gando contamine, que non contamina, aínda non está contaminando por nitratos, non temos zonas vulnerables, aínda que alguén sempre está dicindo que a vaca contamina. Contaminan os incendios tamén. E tamén hai unha cousa que, como decía a señora, que claro que temos que opinar os que estamos na cidade, porque somos os que pagamos os impostos. Eu me pregunto, a produción con datos... Todos pagamos os impostos. A ver, os da cidade, hai máis xente, acaba de decir o señor Marei. Estou dicindo que na cidade é onde hai máis xente e onde tamén ten que decidir sobre a política agraria común. Que se vota, eso se vota, e eso é certo. O que sí, hai 8 millóns de metros cúbicos de madeira, verdad, o ano, se non me equivoco, de cortas. O valor desa madeira canto é? Ao produtor, non á industria. 30 euros por metro cúbico? O máis, 300. Canto costan os incendios a todos os contribuintes? Quen o sabe? 173 millóns. Eso é unha decisión que se estamos tomando desde a política, desde a Xunta de Galicia. Queremos subvencionar con todos os nosos impostos que haxa ese tipo de políticas, pois aí están. Ahora que sí, por exemplo, a PAC impide que a partir de 15 hectáreas hai que diversificar, verdad? Hai que deixar un 5% da superficie a partir de 15 hectáreas para o que se chaman sistemas de interese ecolóxico, que son esas zonas de biodiversidade, de terrenos para que haxa páxaros, para que haxa bolboretas,
para que haxa esa riqueza, ese paisaxe que todos queremos desde a cidade e tamén, por que non, do rural, para que non se moleste nadie. Entón, bueno, simplemente decir eso, si cada 15 hectáreas de eucaliptos temos que deixar un 5% de sistema ecolóxico, é o que se está pedindo coa xente que ten millo. O sea, o que hai que ordenar. En Chile non deixan máis de un 30% da superficie de unha cunca hidrográfica a eucaliptos. Non sei se o saben. Por qué? Porque un eucalipto consume 400 milímetros máis de auga que unha pradeira, que son 4.000 metros cúbicos ao ano. O canon de agua anda por un euro metro cúbico. Bueno, nada máis. Tamén, non? Sí. Bueno, sí, eu quería só dúas ideas, que o feito de deixar un espacio para que haxa pasariños e bolboretas non é para que haxa un xardín ao que ir a pasear, é que eso ten unha función no ecosistema. E, por exemplo, unhos das especies que estamos perdendo e que deberíamos aprender de outros países que van por diante de nós perdendo cousas, non? Como é o caso, por exemplo, do Reino Unido, donde hai unha caída brutal dos polinizadores, pois nos vamos detrás nese camiño tamén e deberíamos ir aprendendo esas cousas. Parece que perder bolboretas é simplemente perder cousas bonitas que andan por aí polo campo, pero as bolboretas polinizan igual que outros insectos, polinizan tamén os nosos cultivos. E se non queremos chegar, por exemplo, ao extremo de algunhas rexións de China onde teñen que polinizar as maciñeiras a man porque non hai polinizadores, porque, claro, todas estas cousas a veces as vemos así nun plano teórico e parece que non van a pasar no mundo, pero están pasando. Entonces, por eso é necesario conservar o funcionamento dos nosos ecosistemas. E, por outro lado, quería comentar tamén, cando antes decía que a lei forestal de montes actual non nos gusta porque é demasiado pouco proteccionista sobre algunhas cuestións, non? É que, por exemplo, unhas cosas que non se ten en conta en Galicia, en xeral, na nosa normativa, é que nos apenas temos bosques. E vimos dunha realidade, ademais, de fai 50, 60, 80 anos, na que os bosques, prácticamente, o sea, na que as formacións forestais prácticamente non existían. Vimos dun territorio desarbolado. E as nosas árbores, moitas veces, non están formando grandes extensións de bosque, sino que están formando sebes, formando pequenos rodais. E desde aí, desde esas sebes e desde esos rodais, están sostendo a funcionalidade do noso ecosistema, porque aí están funcionando de conexión entre distintos hábitats, están soportando poblacións de moitas especies, están, incluso desde o punto de vista práctico, facendo de barreiras, por exemplo, a expansión de determinadas pragas, etc., actuando como refuxo de especies que regulan, por exemplo, a presencia de determinadas pragas. Despois, claro, cando aparece unha especie como esta que temos agora ca pataca, todo se volve máis difícil, porque resulta que primeiro nos dedicamos a facer tabla rasa sobre o noso medio e despois, cando temos que controlar, nos vemos incapaces. Quero decir que todas estas formacións arboladas, todas estas árbores que están fora de formacións que teñan como mínimo 20 hectáreas, quedan á marxen de calquer tipo de protección. E aí estamos perdendo gran parte do noso arbolado, que non está, volvo a decir, en bosques, sino que está espallado polo territorio, facendo de sebes entre prados, etc. E isto se está perdendo con total impunidade, e estamos creando unha Galicia onde xa hai sitios onde é difícil atopar realmente especies autóctonas. Va a formar outra pregunta. Buenos días. Me llamo María Ángeles, soy veterinario y funcionario de esta entidad. Me gustaría hacerle una pregunta abierta a todos los que están en esta mesa. ¿No sería importante que antes de mirar todas estas cosas que estamos tocando, que pensáramos en si no sería interesante que tuviéramos una concentración parcelaria que sería buena para el sector forestal, para el agrícola y para el ganadero? Y que además el equilibrio que tenemos entre el medio y el hombre no estará tan mal en la provincia de Lugo, cuando es una provincia que tiene 3 reservas de la biosfera y prácticamente todo su territorio o una gran parte de su territorio en red Natura. Bueno, ben, a ver,
como soy o presidente, encima. Para darle máis entrada a xentes, Juan, despois vamos. Eu xa falei, pero bueno. Vamos a ver, eu fai tempo que non estou en concentración parcelaria, sufrín aquí, non está ben a lei de concentración parcelaria, porque eu que traballei durante anos, non é un instrumento que permita respetar os valores da biodiversidade, como acaba de decir Roberto. Entón, está pensada para a productividade, está pensada para un sector solamente en caso, bueno, traballei en agrícola, forestal, tamén había... Falta por integrar toda esa multifuncionalidade. Para el ganadero non sería importante? Hombre, para o gandeiro sí, o que pasa é que para todas estas cuestións que estamos falando, a política agraria común non solamente pensa en productividade, senón que hai unha parte, o 30% das axudas é greening. O sea que realmente o que se valora non solamente a intensificación, porque gracias a nosa sistema de produción aínda non temos contaminación por nitratos, ao mellor porque non temos a concentración parcelaria. A miña resposta é, tal como está a concentración parcelaria ahora, non. Unha ordenación multifuncional, multifuncional con todos os usos que hai no territorio, sí. Gracias, Juan. Mario, que vai a comentar algo tamén. Bueno, eu darei a miña opinión como Concello de cara ao que son as concentracións parcelarias no Concello de Muras. No Concello de Muras non existe. É dicir, realmente non existen. Temos 3 montes comunales, penso que é moi fácil, bueno, poñamos entre comillas o de existen, é moi fácil ver unha concentración parcelaria desde o punto técnico. É dicir, vale, empezamos, ten unha serie de fases, cábase cos títulos definitivos, non nos vamos poñer nesa tesitura. Sin embargo, estamos no principal, é dicir, nosotros temos outro problema, que é catastro. Entramos por aí, porque realmente parte das fincas hoxe en día non se sabe de quen son para facer a concentración. Tú chegas a un monte que chegas con unhas 5.000 fincas, 4.000, e ponte a rebuscar. Ali aparecen tatarabuelos de Cuba. Entón, claro, aí estamos nunha tesitura que xa é un problema que xa ven doutras competencias, de cara ao que temos nós do problema día a día, que é o que estou contestando ahora mesmo, de cara ao que é o Concello. Nosotros, por parte de Catastro, pídenos 2 cousas moi claras. Renovación catastral, para poder saber onde teñen as fincas, porque poden ir, como dicimos ali, en idioma moi rural, ao través, en vez de ir ao dereito. Queda naquela sebe, non se sabe onde están os marcos, e a segunda parte, que hai camiños en desuso que xa están cobertos polas pradeiras, que non foron eliminados, témolos ali, ainda siguen sendo camiños públicos que, por lei, habría que abrilos. Queremos abrir os camiños públicos todos. Entón, o minifundismo volve. Non é que volve, xa non se foi. Por lo menos no que é o noso territorio. Entón, aí estamos en 2 problemáticas moi graves. É dicir, non nos vayamos meter ahora mesmo, é que é fácil fazer. É mentira. A concentración parcelaria a día de hoxe en Muras é unha cousa tan complicada como, bueno, non poño exemplos. E remata, bueno, eu vou dar agora aquí unha conclusión, así, 2 segundiños, porque así tampouco non creo que entre moito máis, eu como Concello, son o que menos técnico teño, de cara, bueno, o que vou falar menos técnicamente, o enxeñeiro agrónimo podría falar tamén, opinar, pero, bueno, eu creo que o que falamos todos, e penso que estamos todos na mesma tesitura, é que naide de erradicar completamente o eucalipto, nin ao mesmo tempo naide quer un monocultivo de eucalipto. Dixo claramente aquí o meu compañero, Marei, o monocultivo de eucalipto non é bom. Nin erradicar o eucalipto por o que dixen eu antes. É dicir, hai concellos que hoxe en día, como lle se erradica o eucalipto? É unha complicación. É dicir, eu penso que hai que cumplir a lei, pero hai que cumplir a lei con respetar unha serie de cousas, que falámoslo entre todos. Eu penso que casi todos falamos no mesmo, que eran as accións culturales, a cultura que viña dos nosos antepasados, outro era o que era a superficie alimentaria, é dicir, temos unha potencialidade no que son as granxas de leite que temos que tirar por elas porque nos estamos quedando atrás, cando somos os 10º de Europa, na zona xeográfica, o que sexa. E despois hai unhas decisións técnicas, que somos, que aquí estamos varios técnicos que opinan moito mellor que a min dese tema, que realmente propostas alternativas, mercados, xente, e que hai unha serie de condicións que realmente non é tan doado. E todos, eu penso que casi todos estamos opinando no mesmo. Eu o que digo é que non se pode impoñer por parte de quen sexa unha decisión drástica como que falábamos dunha zona 1 e unha zona 0. E menos cando unha zona 0 lle quitas as poucas oportunidades que ten. E non hai máis. Aí estás te metendo nun lío moi gordo. Eu non está xa con nós, pero dixo unha vez Argelio tamén que realmente... perdón, é que se cambiou de sitio.
que creo que estamos aquí gracias aos nosos antepasados. Tan mal non o deberon facer, creo eu. Cal é o problema? Que ahora mismo estamos no 2017 e parecemos que volvemos a estar nos 80. A miña última revisión catastral foi nos 90. E fixose nas casas con dúas señoras. Eu era pequeniño e andaba por ali como os soplagaitas, por dicir algo. Entendes? Hai que entendelo. Eso é onde estamos moi retrasados. E con isto termino. ¿Alguna outra pregunta? No, vamos a... Perdón. La siguiente. Son Eloy Villado, presidente da Comunidade da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes. Mira, eu escoitei o comentario de Ramón Reimundo e aparte de que o escoitei máis veces e leo cando escribe, pois leo con atención porque me interesa moito o que di. Pero eu quería facer primeiro unha advertencia. Hai que ter cuidado cos criterios puramente economicistas como os que se falaron aquí, porque entonces xustificámoslo todo. Estaríamos xustificando algo que nos parece atroz, a deforestación da Amazonía pois para cultivar soxa e producir gado, ou a deforestación das selvas de Borneo e de outras partes de Indonesia, outras partes do sudeste asiático para producir aceite de palma que ademais non se eleva o colesterol. Se estamos falando de que o eucalipto é a única alternativa económica, probablemente a xente da illa de Borneo tamén lle parece que o aceite de palma, ou polo menos a determinadas partes, é a única alternativa económica. Hai que ter cuidado con eses criterios economicistas porque nos poden levar a ter que cuestionar o que lle cuestionamos a outros. E despois hai unha cousa que a min me preocupa moito, é que non se fala, e aparte de que é un problema real, é os incendios. O sea, cando se vai a producir, cando falamos de California, do gran terremoto que esperan, o Big One, eu tamén espero aquí, ojalá nunca se cumpla, outro Big One, ou polo menos varios Big. Decíame un profesor portugués, especialista en incendios, que algunhas veces en Galicia, que ocorre nos meses de xullo ou agosto, o sea, que tiña observado tanta sequedad, tan pouca humidade no aire, dice que quedaba aterrado. O sea, vosotros pensáis nos incendios que se produciron hai 2 anos na provincia de Alberta, en Canadá, en pleno inverno. Os incendios que se están producindo en California, os incendios que se están producindo en Australia, os incendios que se están producindo en Chile, me parece que foron 500.000 hectáreas últimamente. Todas estas cousas, se non hai territorio fragmentado, se non hai un territorio diverso como desgraciadamente xa prácticamente non existe no sur de Galicia, podemos ter o Big One, ou volvo a insistir en varios Big. E para rematar, esta reunión que temos aquí é importante e alégrome porque eu creo que esta problemática existe. É algo que hai diversas partes interesadas e diversas opinións e é algo que isto, polo menos, permítenos empezar a discutir. É unha cousa da que se botou aquí en falta e dice que non houbo planificación. Bueno, vale, se non houbo planificación, empecemos a planificar agora. O que pasa é que coa disculpa de que non houbo planificación, agora vale todo. Estou non dicindo fundamentalmente polos defensores a ultranza da invasión do eucalipto. Eu non digo que o eucalipto non se poida cultivar, sí, pero baixo condicións. Este decreto a mellor é excesivo no sentido de que uns concellos e outros non? Probablemente sí. Pero discutamos en que condicións, como canto, pero non, como non houve planificación, pois xa deixamos tabla rasa. Que é do que máis ou menos se dice, é a xustificación que se dá. Dice, non houve planificación, entón non hai nada que facer. Bueno, empecemos a planificar, deámonos un tempo para planificar. Moitas gracias. Mira, eu vou tratar de ser moi breve, pero vou repescar a pregunta de María Ángeles, non? Mira, dediqueime tamén unha etapa a traballar en temas de estudiar as concentracións parcelarias, o tema do tamaño das fincas e a forma. Ya, desde o punto de vista agronómico, ganadeiro, e do punto de vista forestal, a conclusión é o tamaño importa,
acordo? A forma importa, e, dende logo, canto máis grandes son as parcelas, económicamente, técnico-económicamente, son millores. E iso justifica que as concentracións con criterios dos anos 70, 60, modelo importado dos Estados Unidos, se tiñan que facer no século XXI? Non. Obviamente non. O sea, hai que incrementar o tamaño da propiedade para que sean rentables, porque estamos nun xogo sempre aí de unha mínima rentabilidade, e isto é importante. E segundo, bueno, pois hai que facela con outros criterios e noutras zonas, e seleccionar moi ben as zonas. Dicir, non é cuestión de decretar todo Galicia zona de concentración para terminar concentracións, pero sí que é importante, o mellor, decretar todo Galicia para o que comentaba o meu compañeiro, é dicir, para o que é a identificación da propiedade. De acordo? A identificación da propiedade. Ese traballo que deberíamos facer os ciudadanos, que debería recopilar catastro, que non facemos, porque os proindivisos, os desconocidos, eso sí que é un problema moi importante a hora de todo, de xestionar, de conocer, etc. Bueno, non me quería estender moito máis neso. Tamén había outra pregunta, reservas da biosfera. Sí, eu estou de acordo, pero con compensación á xente que ten ali terras e que vive ali, de acordo? O sea, non é conservar por conservar, simple e llanamente é gestionar. Vale, e agora moi brevemente sobre o que comenta Eloi. Evidentemente, non solamente teñen que ser criterios económicos os que decidan, pero teñen que ser considerados. Se non hai mercado, podemos poñer o que queiramos. Ao final, vamos a encontrar que a cruda realidade. Xeneremos o mercado. E iso é papel de todos, os propietarios, todo o sector, por decirlo así. O tema dos incendios, brevemente. Bueno, eu creo que son dos máis críticos co sistema de defensa contra incendios que temos aquí, porque se ocupa simple e llanamente do que é extinción. E, además, é un sistema, pois, digámoslo, caro, insostible, e que está pendiente sempre de que nese verán non chova ou non chova. En función deso está o éxito ou o fracaso, porque seguimos tendo moitísimos incendios que despois apagamos máis ou menos rápidos en función de que colapse ou non o sistema. E, por último, a planificación. Sin lugar a dudas, eu estou de acordo totalmente ca planificación. Hai que planificar. De feito, puxemos aí. Hai que planificar porque a partir de aí poderemos ter propostas que sean sostibles no tempo. Non é cuestión de facer planes por facer planes. Iso é moi fácil. Falo desde arriba, impolo e punto. Non. Hai que debatir, hai que estar ca xente. Se che leva un mes, 2, 3, 5, os que sean, pero ao final un plan consensuado, porque esa son a garantía do éxito. Ou creo eu que é a garantía do éxito. E, desde logo, non é excusa que non o fixéramos hasta ahora. Hai que organizar o territorio para que o maior número de actores estén convencidos ca solución. Nada máis, brevemente. Que unha última pregunta. Eu deses ultra... Como son? Eucalitizadores a ultranza. Así, eucalitizadores a ultranza. Eu, desde logo, non o son e conozco poucos. De acordo? Conozco algún moi puntual, pero eu, desde logo, non o son. A ver, los años, como algunos. Eu quería dicir unha cosa sobre o tema de incendios. É certo que as estadísticas mostran claramente que a maior parte dos incendios en Galicia non se producen sobre eucaliptais, pero sí hai que ter presente que o eucalipto é unha especie pirófita e que cando hai un incendio, no eucaliptal é especialmente virulento. E claro, cando temos os eucaliptais imbrincados en toda a paisaxe, e incluso temos un caso moi reciente que foi o incendio das Fragas do Eume no 2012, no que o incendio se produce nunha zona de matogueira do exterior, inmediatamente toca con os eucaliptais que están prácticamente metidos no corazón das Fragas do Eume e, bueno, eu estuve ali facendo unha evaluación despois do incendio, non? E era moi obvio. É dicir, temos na zona de eucaliptais que o lume alcanza os 40 metros de altura e queima absolutamente todo, e inmediatamente pasa a zona de bosque caducifolio, no mes de abril, que está empezando a brotar as follas, e as follas das árbores que estaban a 1,5 metros sobre o chan non se queiman, porque o lume no bosque pasa polo sotobosque de maneira moi rápida, hasta que na ladeira de enfrente volve a pillar eucaliptos e volve a coller unha virulencia tremenda. Non? É dicir, o eucalipto, cando se produce un lume, actúa como un polvorín. E despois quen paga o pato de eso? Porque, curiosamente, despois, se eu teño un coche, e como teño un coche podo provocar daños porque podo atropellar a unha persona ou podo golpear outro coche, teño un seguro a terceiros que me cubre este risco. Pero o risco do eucalipto como polvorín o cubrimos socialmente entre todos, porque entre todos pagamos os efectos, por exemplo, do incendio das Fragas do Eume. E incluso desde a parte dos propietarios, nese caso concreto, incluso se pedían compensacións polos daños ocasionados aos eucaliptais. Non? Entonces, claro, a veces, eu entendo que a veces a discusións do eucalipto se polariza moito, porque tamén hai cosas que son esperpénticas. Non? E, bueno, eu deixo aquí de momento. Gracias. Temos outra pregunta? Sí. Hola, buenos días. Son José Manuel Reguera, son propietario dunha explotación forestal
Son o presidente dunha comunidade de montes e o presidente da nova Asociación de Produtores dos Montes de Castroverde. Quería facerlle unha pregunta a Juan Manuel Castro. Juan Manuel Castro comentaba de que en Galicia, a día de hoxe, a extensión de eucaliptos supera xa a extensión gandeira, agraria. Por que non nos recordamos de case 1 millón de hectáreas que temos improductivas? Non temos terreno agrario, fáisenos pouco o terreno forestal, e resulta que en Galicia temos moitísimas hectáreas improductivas que valdrían moitas delas para facer pastizales e outras varían para forestal ou para frondosas ou por o que quixéramos dedicalas. Gracias. Bueno, pois, realmente eu creo que porque cultivar calquera actividade que requira maquinaria é moito máis rendible facela en terrenos chaos e terrenos con bons accesos, verdad? Cando tes que sacar madeira de terrenos pendientes, de terrenos con difícil acceso, pois encarécese, pero non só para isto, porque estamos vendo por que van a sacar as pedras do Seixo a zonas que están ben concentradas, Erimsa, e non van ao monte, que é onde máis pedras. As pedras xa se sacaron. Estou dicindo ao principio que ese terreno foi elaborado por ese terreno agrícola. Unha das cousas que fixeron todos os antepasados foi sacar pedras. Por que non van a polas pedras que hai no monte? E podían poñer a funcionar para que se pudera cultivar e pasar a maquinaria. Pero non o fan porque é máis caro. Entón, o problema é que, se me deixan, fago o que, como decía, o mercado. As mineiras, a xente que va a sacar un beneficio aí na súa conta de resultados, pois lle interesa a rendibilidade. Ahora, claro, eso a sociedade ten que regulalo, porque senón nos quedamos sin patrimonio. Un caso é o das minas, por exemplo, ese patrimonio que o solo é un ben escaso. Entón, claro que sí que se podría, xa digo, aí Eloi Villada, que ahora se marchou, non sei por qué, pois o presidente da Asociación de Galega de Pastos traballou en moitas zonas que hoxe en día están, para min, demasiado verdes. Debería haber algo máis de, xa eu teño comentado, hai pasteiros que eliminaron por esa conciencia dos anos 60, que había que concentrar todo e deixalo raso. Pois, hoxe en día, se fixeron pastizais, moitos pastizais que eu creo que había que, como se dice, facelos máis naturalizados, para que haxa esas sitio para as abellas, os polinizadores, porque sin polinizadores non hai froita, non hai cultivos, non hai nada. Entón, realmente sí que se fixeron cousas, hai que melloralas, tanto a convertir os terrenos de monte a pasteiros e tamén producir madeira nos sitios máis apropiados. Evidentemente, é unha cousa que boto en falta. Teño dito moitas veces, por que non hai plans de ordenación forestal? Por que non se regula? Porque hai recursos hídricos. Nos montes, nas comunidades de montes, non solamente hai madeira. Hai recursos hídricos, hai patrimonio que estamos cargando na Mariña. Por que a maquinaria pesada está pasando por riba do patrimonio? Eso non é un valor de todos. Entón, por que os planes de ordenación non contemplan un estudio, como fai a concentración parcelaria arqueolóxico, para evitar, hoxe, que as técnicas que hai na universidade, os LIDAR, permiten detectar claramente onde hai unha mámoa, onde hai... Todo eso é patrimonio que estamos esquilmando. Entón, claro que sí, pero, xa digo, ordenando os usos sí que podría haber perfectamente eucaliptos nos montes, carballos, árboles de ribeira, castros e todo isto. Que non pode ser é que un plan de ordenación solamente contemple os rendimentos da madeira, por cuartiles ou polo que sexa. Ten que haber sitios onde a mellor non valga a pena. Se plantaron moitos sitios onde non nace, onde non medran, simplemente por gastar os cartos das subvencións. Porque se move os cartos, non?
Pero eso é rendible económicamente? Algúnas zonas que non hai máis que pedras. Entón, hai que buscar os usos do solo máis apropiados para cada unha das especies. Igual que pasa con os cultivos. Non podes poñer patacas onde, a mellor, onde se pode poñer outro cultivo. Non? Ten que haber un uso do solo apropiado para a calidade dese terreno. E eu creo que no monte, claro que hai espacio para todo eso. Moitas gracias. Temos tempo para unha última pregunta. Sí, perfecto. Son Xavier Bruña, eu actualmente traballo na Oficina Agraria de Lugo e traballei anteriormente no Servicio Provincial de Montes e no Servicio Provincial de Conservación da Natureza. Isto me permite un pouco enlazar, ás veces, cunha situación da visión que temos ou planificación dun territorio máis amplio a cando isto chega ao terruño, a concretar as medidas ou as cuestións concretas que se debaten moi por encima. E aquí entra un pouco na necesidade de cuestións que se debateron na mesa e tamén hilar para poder ir concretando cuestións, para que poda ser operativo. E vou intentar sintetizar. Unha das cuestións importantes é que sobre o territorio existen multitud de visións, todas lícitas e necesarias, porque o territorio é poliédrico, ten que ter moitos prismas. O que é necesario é que precisamente nos xuntemos e podamos falar das distintas visións, das perspectivas, das necesidades, das pretensións, de que é o que queremos de cara ao futuro. Iso se fai con diálogo, sentando a xente. Eu darlle os parabéns á Deputación precisamente porque inicia este camiño, que eu creo que é necesario. Tamén voto en falta que a Administración Forestal ou a Administración da Xunta de Galicia, que competencias esté presente para recoller estas cuestións e as poda trasladar. Se ven recollendo por as distintas intervencións que se estaba falando da necesidade de aplicar a lei de Montes, tanto a estatal como a galega, e nese sentido eu traslado vos os que estades na mesa se podemos chegar ao consenso de que esa planificación está recollida, ademais, normativamente, tanto no artigo 32 da Lei de Montes do Estado como nos 32 da Lei de Montes Galega, que son os planes de ordenación de recursos forestais. Eu enguedaría a necesidade dese PORF participado, de acordo? Para que esa planificación realmente teña as bases de futuro. Entón, vos pido, se ese pode ser unha vía, que podemos chegar a acordo e consenso de trasladar desde aquí da necesidade de que se realicen eses PORF participados, que ademais están recollidos, como ben decíades, e da necesidade de aplicar a lei, e que é un elemento imprescindible para poder camiñar hacia como vamos a xestionar en conxunto, porque o territorio é colectivo de todas as persoas que vivimos colectivamente e, por lo tanto, tamén temos que estar presentes todas para poder decidir que vai a ser ese territorio e hacia onde camiñamos. Esa necesidade eu creo que se ten que trasladar e xa están as vías feitas e, por lo tanto, simplemente hai que aplicalas, que é o PORF participado. De feito, tamén me gustaría preguntarle, se estivera aquí a representante da Administración, por que está archivado ou nunha estantería o PORF de Fonsagrada Sancares. Esa é unha cuestión, pero despois hai outra parte moi importante. Non somente consiste en planificar, sino despois hai que trasladar esa información e explicalo a quenes teñen que despois tomar esas medidas ou realizar esa actuación concreta no territorio. Eu concordo un pouco e darle tamén ao Concello de Muras os parabéns a Mario por tratar de achegar a información e a necesidade de explicarlle que é o que se ten que facer. E eu creo que a día de hoxe tamén temos que recoller outra cuestión. Temos as ferramentas riba da mesa xa que están funcionando, como pode ser un SICPAC, que a xente coñece e usa e volcar moita máis información da que actualmente está. De acordo? Poderíamos, a través de ferramentas como esta, poder trasladarlle as distintas cuestións alternativas, incluso que podería ter para as súas fincas, as oleiras. Pode ter moita máis utilidade e uso e está xa posta en riba da mesa esa ferramenta. Démoslle máis potencialidades. Bueno, eu estou completamente de acordo no que comentas e de feito
creo que en xeral, cando nos xuntamos distintos sectores a falar destos temas que en principio parecen tan polémicos, estamos moi de acordo en moitas cousas. E a veces, eu creo que se aquí pretendéramos sacar algo, igual era máis fácil a veces que cando nos temos que enfrentar a propostas normativas como este decreto da Xunta que non lle gusta a nadie e que entón parece que nos lo estamos tirando uns a outros a cabeza, non? Entón, eu nese sentido estou completamente de acordo e porque ademais vivimos nunha sociedade democrática e a participación pasa por aí, non? Que era o segundo que comentaras? Que xa non se me foi o santo ceo. Efectivamente. E de feito, nos falamos moitas veces na asociación esa palabra que se aplica tanto noutros términos e noutros lugares do mundo que é o empoderamento, ¿no? Que falamos moito de empoderamento, por exemplo, cando falamos en cooperación internacional, ¿no? Porque parece que hai que empoderar a outros países pero aquí nos falta moito empoderamento social, é dicir, a xente descoñecemos moita da normativa coa que temos que convivir e por iso eu creo que a veces algunhas reaccións exageradas que salen desde distintos ámbitos, non? Sea desde o ámbito conservacionista, desde a xente que ten que traballar e pelearse a diario coas normativas, etc. Moitas das reaccións exageradas que salen é por un descoñecemento da lei, porque non sabemos realmente a que temos que aternos e porque a veces a lei é ambigua e parece que estamos sempre a expensas dun criterio técnico que nunca sabemos, cando pedimos un permiso para determinada cosa, nunca sabemos en que vai a acabar, non? Entón, eu creo que fai falta moito empoderamento nese sentido, transmitir o que se pode e o que non se pode facer e facer partícipe tamén a xente, saber que os mecanismos de participación non só son unha posibilidade que nos poden ofrecer, sino que ademais son unha posibilidade que temos que exixir en ese sentido. E tanto en isto como tamén nos procesos por exemplo, de creación de espacios protegidos, etc. A veces nos limitamos simplemente a alzar a voz e a meter alegacións como locos. O que temos que exixir é que haxa procesos de participación desde o principio, porque eu creo sinceramente que cando nos sentamos a falar hai cosas que son tan obvias que xurden e que todos estamos de acordo cando poñemos encima da mesa, non? Moi breve. Perdón. A pregunta de Xavier para min é por participados, representativos e a escala parcela, para que non haxa incompatibilidade entre os pexón e a planificación forestal. O que estamos vivindo neste momento como unha realidade dura en moitos concellos que teñen pexón, que están facendo, etc. Simplemente iso. Eu tamén, por alusión, solo. Creo que, de cara ao que falabas a partir dos portos participativos e forestais que xa reflita a lei, realmente eu creo que os concellos, e teño compañeros que tamén están nos outros concellos, que somos máis interesados tamén moitas veces en eso. Realmente eu penso que somos os que estamos máis achegados ao que é a xente, aos propietarios. Non temos problema, o problema é que teñen que planificar os que realmente ahora mesmo teñen a pelota no seu tellado, que realmente a nosotros non nos chega. O que non se pode permitir é que realmente nos pasen a pelota a nosotros, esa caliente, e le hagamos así para arriba. E botemos con el hasta que se nos queima as maus. Que realmente eso. Nosotros, polo resto, eu creo que seguir formando e informando, penso que casi todo Dios o fai, non ten problema ningún. É o noso deber, para iso estamos, pero realmente a pelota non está no noso tellado. Bueno, pois, eu como conclusión, vamos a ver, eu como agrónomo e como que veño do campo, pois sempre me sale esa vea de defender o que me deu os estudios, o que me deu valorar o rural, porque eu sinto-me orgulloso dos meus orixes rurais, non? Pero, bueno, realmente, hoxe en día as cousas cambian, eu creo que hai sitio para todo, como decía Xavier, o que hai que ordear. Se non houbera normas de circulación, estaríamos continuamente... Ten que haber policía que faga cumplir esas normas. Esas normas teñen que estar consensuadas. Non poden facerse desde un despacho. Sobre todo a Rede Natura, os parques naturais, vimos que non se poden impoñer, que realmente coida do territorio a xente que vive ali. E realmente, se chegou ese territorio ata agora, esos valores é porque alguén sopo cuidalo. Non vamos a traer
teorías de California ou de non sei donde, porque realmente a sabiduría esa popular é a que temos moito que aprender e contar con esa participación de todos os que teñen algo que decir no territorio. E entonces, participando desde abaixo para arriba, que a administración sea a que administre, non a que impoña. Temos que partir de abaixo. E eu invito a que, por exemplo, os fondos europeos, insisto, que é onde se deciden incluso todos os fondos públicos, os que son privados, cada un que faga o que queira. Pero os fondos públicos, os da administración, debemos participar máis. Aí está o PDR, o Plan de Desenvolvemento Rural, que prácticamente foi o que anunciou outro día a Feijóo para o rural. Bueno, pois aí hai que participar, porque están representadas algunhas asociacións que hai aquí e teñen que comentar isto. Eu creo que así, ordeando, hai sitio para todo, claro que sí. Ben, moitas gracias. Eu vou a facer un comentario sobre as ideas fortes que saleron desta mesa e que tamén vos puxetedes aí en riba. Evidentemente, a primeira, que todos estamos de acordo en cumprir a lei, todos estamos de acordo, parece ser, en planificar, que a planificación é unha ferramenta que temos aí a distintos niveis e a distintos sectores e que hai que poñerla en marcha. Temos os instrumentos, falla poñerla en práctica, falla o aspecto participativo, falla os aspectos de, como ahora ben decía San Castro, de abaixo a arriba e non tanto de arriba a abaixo. E despois tamén, como conclusión, a ninguén lle parece oportuno plantexar un decreto de, como especificaba o profesor Marei ao principio, de un cero. Nos consideramos, creo que todos, con sus distintos matices, que hai outras posibilidades de facer este tipo de normas e hai outras posibilidades de regular este tipo de situacións. Eu remato aquí, remata esta mesa. Moitas gracias a todos vos, moitas gracias á Diputación por a organización e creo que tedes media hora de café porque creo que só robamos 5 minutos. Moitas gracias.